chouriciño da casa que tamén facedes aquí embutido. Sí, é salchichón, aquí hai moitas cousas. Claro, que non falte de nada porque veñen uns días complicados, vos sodes aquí. Ademais, sodes os únicos que vivides na aldea. Os únicos que vivimos aquí neste pueblo somos Desde nosotros. cando? Desde hai uns anos xa, non? Uns 8 ou 10 anos. Pero non vai nevar, muller, xa verás como non neva. Tú Ela estás leva ao tranquila. contrario aos meteorólogos e aquí non vai nevar na Fonsagrada. Ya que non neva. Sabes o que che vou pedir? Dime. Xa quedo aquí a petición. Vouche pedir que se neva me mandes un vídeo. Vale, vale, pois xa Así te que mandarei. deixámoslo dito, se ven a neve, Tita grábanos un vídeo e mándalo ahora a galega. Mándamolo. Sí, señora, así mismo. Así será. Pois ala. Eu quedo aquí como Oe, pois Tita cumpriu a súa palabra, porque aí en Vilarello nevou e mirade o vídeo que gravou e que nos enviou. Xa vedes aí que caen folerpas, xa vedes que hai un manto de neve branca, están as árbores e os tellados aí coa súa capiña de neve. Así que como Tita pois cumpriu a súa palabra, nós hoxe queremos yo agradecer en directo tamén. Tita, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Tita, a ver, ti dicías que aí non iba a nevar, e ben vemos que é unha boa, non sei se agora segue nevando. Bueno, a veces se equivocas, claro. Eu dicía que non nevaba, pero nevou. A ver, nevou pola noite e pola mañá nevou pouco, pero agora pola tarde, desde as 4 e unha hora e pico, 2 horas, nevou bastante. Sí, agora hai ben vela, sí. Tita e Pepe, os únicos dous habitantes aí de Vilarello, matrimonio, e Tita, estou vendo as imaxes que nos mandaches. Muller, eu aí veixo unha capela ao redor da tua casa. Claro, é a capela da miña casa. Como que é a capela? A tua casa ten unha capela? Claro, é unha capela. E é a festa o lunes de Pascua, a Día da Pastora, de toda Espera, a Tita, vida. vamos a ver agora, estamos vendo a tua casa, lembramos que son as imaxes que nos manda Tita, e aí hai unha capela, pero é unha capela privada, Tita, é que non estou entendendo. Sí, é É vosa? privada, é da Casa do Blanco. É a miña Carai, casa. carai. Home, Tita, eso é categoría, meu Deus. Cunha capela, non contábamos con tal cousa. Oiches, Tita. Non, é un orgullo de ter unha capilla, non é categoría, é orgullo, Eso, por suposto. é gusto. Dende logo que sí. Oe, Tita, a ver, nós outro día xa víamos que a verdade, vos fame non a vades pasar. Nin Pep, nin ti. Pero claro, o de hoxe está tan frío, muller. Non se pode sair da casa, porque ca nevarada que está caendo, contanos que ides cenar, que tes preparado? Pois teño un yogur e unha mazá, que é o que cenamos sempre. Como Que se tira o lixeira. inverno, verdad, Tita? Outro día enseñabas grelos, chourizos, pero yogur e maza xa se tira tamén, verdad? Bueno, Tita. Non te coido no inverno, despois no brao, non te podes comer ni que diablo. O que É nos verdad, importaba Tita. saber, Tita, que estades ben, verdad? Non hai problema ningún, estades ben, estades ao quentiño, tedes que comer, así que non hai problema ningún. E sobre todo, Tita, queríamos che dar as gracias porque o outro día atendiches o equipo de Hora Galega con Fátima Pego mellor que ben, e hoxe ademais mandas as imaxes que te comprometiches e ainda por riba nos atendes por De teléfono. reporteira. Así que bicaza enorme aí para Fonsagrada, para Vilarello e ao quente, sempre dentro, vale? Vale, moitas gracias a vosotros por vir Ricazo, vernos. bonito. Un bicazo, que maravilla, que maravilla.